Vamos a ver, é que a mí non me gusta moito andar xerarquizando, decir, estes son os premios máis importantes e tal, pero alón no fondo do meu corazón, a estas alturas, penso que sí, porque é, primeiro, son os premios realmente recoñecidos. Se miras a nómina dos gañadores, daste conta de que aí houve obras realmente extraordinarias. Está o Merlín, o máis importante premio de literatura infantil e juvenil, ou polo menos o de máis longa traxetoria e duración, non? Pero hai outra cuestión, é moi especialmente des que se fan aquí na Illa de San Simón, é que é unha especie de festa literaria do ano, e a mí eso parece tremendamente importante. Eu estaba agora falando con un amigo, con Xosé María Lema, e decía que se te dedicas a ler o que se está escribindo neste momento no Estado, daste de conta de que en Galicia estás escribindo a mellor literatura que se está facendo neste momento en España, en Galicia e en galego. Estamos rodeados dunha ignorancia tan grande que se pretende poñer isto en dúbida. Bueno, pues é importante ademais porque isto reforzanos. E hoxe recibiron o premio dúas rapazas que teñen unha forza literaria, pero non só, eu diría, quasi física, arrolladora, que van a pasar por enriba de todo. E a mí isto pareceme tremendamente esperanzador. E cando estás vendo que políticamente hai aí unha pretensión continua de esmagarnos, de vez en cando ves isto, e aquelo de Uxío, de que non vai a ser inútil a forza do noso amor, e que isto non van a poder acabar. Dannos paus, pero levantaremos as veces que sexa necesario. Por tanto, isto é unha festa imprescindible. Totalmente, é máis aínda, non é só un futuro, é unha semente, é un motor do futuro deste país. Xa hai moito tempo que Manolo Rivas dixera aquilo de poderá, o sea, en Galicia, pois non sei, as institucións funcionan así daquela maneira, pero a Galicia da imaginación, a da creatividade, funciona plenamente. E iso é o motor máis grande que pode ter este país para a esperanza. Despois necesita todos os motores económicos, industriais, políticos e tal, que necesita calquera país para salir para adiante. Pero hai unha especie de motor da esperanza, e esa é a creatividade, é a música, é o audiovisual, son as novas tecnologías. O que está desfacendo vos ten un valor inmenso, ten un valor increíble para a lingua, pero tamén para a autoestima do país. Está desfacendo... Pues bueno, estades transmitindo isto en directo, estades recibindo un premio como o premio Rosalía, estades, o sea, pasado mañá teremos a Tati explicando ao mundo que as redes sociais non son o demo, sino que teñen máis de anxo que de demo. Isto, que máis lle podemos pedir? O sea, por tanto, eu son plenamente optimista, non só porque o pesimismo sexa reaccionario, sino porque son optimista de corazón.